Ondiñas Mainas sumouse ao proxecto Matejas contra a violencia sexista, que naceu en Euskadi hai 6 anos, e consiste en facer unha bufanda de 30 centímetros de ancho por o longo que se queira. É unha bufanda totalmente colaborativa. Únese este ano Rianxo, da man de Ondiñas Mainas, como primeiro sitio de Galicia a ese movimento. Ademais de sumarse a esta iniciativa a nivel nacional, converténdose no primeiro concello galego en facelo, Rianxo continúa adherido á campaña galega En Negro contra as violencias. A campaña das que tamén somos membros, que é a de En Negro contra as violencias, colocamos uns cartaces desa movimento tamén, desa plataforma, que son con frases contra a violencia de xénero. Está colocada de momento na balaustrada do Concello todo este mes, hasta o día 30, e despois esa bufanda vai a ir unirse aos máis de 6 kilómetros que hai en toda España, que se foi xuntando na base, no sitio onde naceu, que é en Euskadi. Tamén o comercio local sumouse a esta conmemoración coa colocación de lazos negros e outros distintivos en contra da violencia de xénero.